Mirar este vento en contra, Unha broma. É que esa a coneta. Porque venche de frente e de repente venche de lado, entón sí, imposible. Penso que pincho, porque me frena tanto e digo, mierda, outra vez a roda. Pero non, é o vento. Ojito, pouca broma. E mañá peor. Venga, que isto é unha locura, Mira onde estaba nesa aquí onde san escondito. Neste casucho é escondido do vento, pero o vento cambia. Dache dentro e dache calquer dos casos. Sí, poñes donde poñes o vento dá. Entón parece que non hai escapatoria. Mira, hai que mirar isto que desolación, Non hai unha árbore. O máximo bosque que hai son esas árbores un pouco altas, de medio metro, que aproveitou varios antes para mexar entre elas. Unha señal. Hostia, non me chimpou de puta casualidade. Ai. Gauchita, contanos un pouco. Vamos a orar por el gauchito. Mira, é que estamos aquí. Estamos aquí. Envoltos en viño. Parou el viento. Ai, Dios mío, mira, hai viño. Pedaleamos 4 horas e non nos movemos. E fixemos como 15 kilómetros. Isto está cheira a viño, a tabaco. E agora estamos comendo esta comida. Señálalle o tabaco para que se entenda a movida. No, mira, está aí incendio aquí ao gauchito. E o viño, claro, cheira unha mestura de o viño polo suelo, seco, tabaco. E agora esta comida que sabe que apesta. Pero temos outra. De feito, Vane, creo que está acedada. Pero é que hai na que comer, porque non temos de Todas comer. horas outra xa veremos. Quen encende o hornillo con este aire? Non, aquí non está o día. No, pero daqui onde durmamos hoxe, quen encende o hornillo? Non ten miedo de cociñar, facer algo. Porque eu non lle vexo xeito, xa termino aquí. Mira, era che pandiguísimo ver esta aquí tirada no suelo, rodeada de botellas de viño. Nin o casco quitou para dormir. Va. Ai. Ai, digo meu. No, a ver, en serio, estamos comendo isto como nos faga mal. A ver, malo non está, o que pasa é que sabe mal, non é que este malo de estropeado. É que se pasaron de verde, de especie, ou que sei. A verdade é que hoxe tampouco ten moito xeito o día de hoxe. Cando non é San Andrés. Onte descansamos para que? Para estar dando paseos por un polígono, porque esa cidade era un polígono. Antes de onte choveu e niebla. O día anterior pinchazos e de catástrofes, e hoxe vento. E así vai a historia. Aquí nesta desolación de planicie de erva seca, nin guanacos hai xa. É que van comer os guanacos, amigo. É que non teñen que comer. Acaba de chegar un chico a facerlle unha ofrenda. E díxonos que a xente lle traía viño e tabaco porque el bebía e fumaba. Entón traño de ofrenda viño e tabaco. Encenden o pitillo, fuman un pouco e despois deixanllo aí. Nos deixámoslle esa galleta ao gauchito para que nos axude co vento. Que ten chía. Vale, gauchito? Como non ten xeito de que vayamos a chegar nin nada, pois atopamos este tubo, que é o mítico tubo que pasa por debaixo así dun alto, á beira da carretera, e xa nos sirve para dormir aquí. O problema é que a tenda non nos cabe de ancho, entón, claro, vamos ver como podemos arreglar o asunto, porque sen a tenda ou vivaqueamos a decir dormir a cuerpo ou a ver. Mi madriña, Vane, que tal en el tubo? Mi má, que lucerio. Espera, así mellor. Vane, que tal en el tubo? Pois aquí, probándose un novo que estuvo a secar, este ano deu algo de traballo. Como vapor a cociñar aquí co vento. Entón estamos comendo todo o que se pode comer crudo. Todo o que nos queda que se pode comer crudo. Queixo, salchichón, unhas galletas, as alforxas ya a bici, e o todo e de parapeto tapando a entrada, porque non entre demasiado aire. A outra
outra bici alá, e nós aquí tapados con todo acá en riba, porque fai moitísimo frío, pero moito. Claro, este aire corta. Non fixamos nin a mitad, hoxe vamos facer 80 e ainda non fixamos 40. Ai, non sabemos nin o que fixemos. Ainda non sei se faremos 35. Mira, ben o que Cada se diu. café sería unha cousa. Así que vamos a chegar. Pero vamos a tumbar a bici. Que tamén é bonito. Sí, cando che ven o aire de lado, tens que tomar a bici para o lado, como se foras na moto. Sí, sí. Entonces a verdad que a veces estuvo guai, guai non estive. Foi unha experiencia. Foi unha experiencia. No, yo, tú estás sendo unha experiencia tamén. Mira, vale, que con solo curvan vagabunder. No, vagabunder, sin urban. Aí hai chalés. Están Mira, vacíos. mira que fino cortou o salchichón. No, fuiste ti, mona. Chegamos á fronteira, son as 9:30, deben ser, porque nos trouxe un señor nunha camioneta, porque lle dimos unha lástima, porque a coxe facía máis vento que onte, e eso, non había xeito. Si, non chegábamos, hoxe nin de coña, tardábamos 3 días en facer isto. Andabas un metro e xa te derriaba así. Si, era unha cousa tola hoxe o vento. E sigue sendo, pero bueno, aquí estamos como entre casas, porque aquí hai unha gasolinera, un bariño, bueno, así 4 cousiñas aquí na fronteira. Agora mendigar para que nos crucen, que pouco se habla. Nada, non podo gravar moito máis porque están uns aquí da policía ao meu lado e estamos esperando que alguén nos recolla. Pasaron varias camionetas, o problema é que casi todo o mundo leva maletas e claro, dúas bicis con todas as mochilas, pois ainda ocupan. Claro, e o problema é agora unha señora dicimos que se non fueron as bicis que as valijas aí non se ten unha maletera. Claro, de feito había outras dúas chicas aquí facendo autostop solo con mochilas e xa recolleron cando nós chegamos. Que levaban hora e media. Sí. Entón, supoño que paciencia. Imos enseñar algo nunca visto, ou polo menos por nós. Levamos polo menos 3 horas na fronteira, antes de cruzar a fronteira, do lado argentino, e resulta que a barcaza que cruza no lado chileno un río, por vento, pois non vai, a tarde da noite polo menos, non vai a salir. Entón, vamos, aquí a fronteira pecha ás 4, a barca non sale hasta as 10, que hoxe non vamos a salir. Pero teñen aquí unha sala que imos ensinar, porque xa pechamos a porta, xa é nosa, para o viaxeiro, espera aquí e teñen unha cociña, un fregadeiro, calefacción, sillas, e aquí ao lado temos o baño de homes e para lá o de mulleres. Entón, hai ducha, baño, vamos, que estamos perfectos. Entonces, claro, esta noite que dormimos na cloaca, ahora chegamos aquí e estamos alucinando. Enchufes, así que se alguén lle coincide de cruzar esta fronteira, pois, aunque sea en furgoneta ou no que sea, pois que saiba que existe esta opción. Como estás de contenta, Vane? Así que fantasía, Sí, sí. A mí me entra como unha corriente, hai que mirar por onde. Estás grabando? Aí estamos tan ben aquí na nosa comisaría. Non é a comisaría, é un badrillo que quedou feo. Como se chama? A fronteira, aduanas. Por aquí estamos no chalé que nos puxeron. Buah, é que mira que calor, que temperatura. Sí, Aí vou enseñar os calzoncillos de Cristian, que trae os especiales de Navidad, a estufa, que non sei. Me regalaron para salir en Finlandia que non salín. Os coches aos que mañá lle temos que mendigar. Bueno, próximo día, non gravei hasta ahora, e vimos ese todoterreno, e as nosas bicis veñen nunha camioneta que non sei moi ben por onde viajan. Mais atrás, este é o Estreito de Magallanes, que se chama así, en honor, pois a Magallanes, que foi cano primeiro que o recorreu na súa volta ao mundo. Nada, isto pertence a Chile, cruzamos de feito da Argentina a Chile, temos 200 km de Chile, e do outro lado cruzamos a Argentina outra vez. E estamos esperando polo barco este vermello a que chegue para poder meter o coche, mais mira todo que hai para atrás. Bueno, o noso coche vai aí diante dese camión e as nosas bicis van aí na camioneta vermella, así que bueno, está todo controlado. Chegamos a Río Galegos, chegamos nós, chegaron as bicis,
Aí se marchan os nosos ángeles guardianes de Hasta hoxe. non ides unha palmadiña. Hasta Sí, abrazaste con hasta abracé a xente desconocida, eso sí que é inédito. Dios, é que cando te vin así abrazando tan ben, mira que tens que ter fotos de felicidade. Ai, sí, home, a ver, a que esta xente foi-nos unha cucada. Rafa, gracias. Sí, Karina e Rafa que nos cruzaron, nos diron de comer, nos pagaron a balsa. Ojito, Sí. E nos daban ainda ahora sándwiches para que non pasemos fame, porque claro, ven nos tan delgadiños, normal. Está ben, iba a decir está ben ser delgadiño, da igual, pero parece que dar máis pena. E afeitarse tamén ao mellor tamén está moi ben. Bueno, falo así baixiño porque está a nena na habitación do lado dormindo. Estou facendo couchsurfing por primeira vez. Bueno, Vane en viaxe tamén é a primeira vez que o fai, está sola duchando. Estamos con unha parexiña así xoven con unha bebé, encantadores, que nos acaban de deixar a súa habitación para que dormamos cómodos. Eles, dormen abaixo así de calquera maneira. E nós, pero que dormimos nas nosas colchonetas que estamos acostumbrados. No, ustedes estarán moi cansados, tienen que dormir en unha cama. E aquí estamos dormindo na súa cama. Flipa o que fai a xente por un mundo adiante, polos demais, sen esperar nada a cambio. Canto temos que cambiar e aprender.